pois teremos que facer moito de comer. A ver, moito tampouco. Non faga moito ruido porque en Sanxenxo están gravando e a rodaxe da curta gañadora do concurso impulsado polo Concello para loitar contra as violencias machistas. O certame busca converter o cine nunha ferramenta condutora para a erradicación desta lacra. Estuvimos nunha charla e nos dixeron de escribir un guión sobre a violencia de xénero. Se o facíamos moi ben, ganábamos un concurso e nos gravaban un corto. Ela, Paula, xunto con Naroa e Noelia, son alumnas do Colexio Brente e foron as gañadoras do concurso. Hoxe puxeronse mans á obra e comezaron a súa particular rodaxe neste restaurante de Portonovo reconvertido en estudo de cine. Contannos que o proceso de construción do seu guión non foi nada sinxelo, pero que mereceu a pena. Decidiron apostar por unha historia protagonizada por tres mozas, o que lles deu pé a abordar a violencia contra as mulleres dende tres perspectivas diferentes. A unha rapaza de tres, que son amigas, lle sucede unha serie de cousas machistas. Entón, a outra amiga é feminista. Vemos como enfoca esa amiga a outra intenta axudarlle porque non entende ben o que é o feminismo, pero tampouco lle parece normal como está pasando a outra rapaza. E a outra rapaza pensa que o que está facendo o seu mozo é totalmente normal. Na rodaxe participan preto dunha vintena de actores e actrices, todos compañeiros de colexio de entre 14 e 16 anos. Aínda cos nervios da grabación no corpo, as directoras da curta recoñecen estar orgullosas do seu traballo. Agardan que o seu proxecto sirva ademais para concienciar a sociedade. Intentamos influir na xente, que a xente vexa que as cousas algunhas cousas non son normales, aunque parezcan normales, non son normales. É do que tratamos neste cortometraxe, non machismos claros, senón micromachismos, que son machismos menos exaxerados, que non se notan, pero que están aí. Unha vez rematada, a grabación vai ser editada de xeito profesional. A súa estrea, tomen nota, terá lugar nos actos contra a violencia machista en Sanxenxo previstos pro vindeiro 25 de novembro.